Que tal, saúdos? Alerta vermella por intensas chuvias en 16 concellos do interior da provincia de Pontevedra. Entre eles, dous da nosa zona de cobertura, Moraña e Cuntis. Neste último xa se produciron desbordamentos de ríos. As autoridades fan un chamamento a extremar as precaucións e evitar desplazamentos innecesarios. Falamos desta alerta vermella de contado xusto despois dos titulares. Acordo entre o Bipartito de Noia e o BNG para sacar adiante os orzamentos de 2026. O BNG condiciona o seu apoio a destinar máis de 600.000 euros de fondos propios a investimentos en materia de abastecemento de auga e saneamento. As contas ascenden a 14,7 millóns de euros e aprobaránse este xoves no pleno. Xuntos por Ribadumia intégrase no PP e o seu concelleiro pasa a formar parte do goberno local. As dúas formacións asinaron esta fin de semana un acordo para a adhesión deste partido independente ao PP. Na asinatura do acordo, David Castro e o concelleiro de Xuntos, Ramiro Lorenzo, coincidiron que hai máis cousas que os unen que os separan. A Deputación de Pontevedra e o Concello de Meaño irán da man para a reforma da contorna da Praza do Concello. Esta mañá asinaron un convenio de colaboración para sufragar a actuación que vai roldar o medio millón de euros. Desa contía, a Deputación achegará o 70%. Pontevedra despediuse do seu papel como anfitrioa dos Premios Feroz e fixo por todo alto. Por segundo e último ano, a cidade entregouse para facer da gala unha experiencia inesquecible para centos de rostros recoñecidos por todos que se pasearon pola alfombra vermella. A capital pontevedresa conquistou corazóns cos seus encantos, as súas xentes e, por suposto, co mellor da súa gastronomía. E a Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro de Ribeira desenvolverá a vindeira semana distintos actos no marco da campaña conmemorativa do Día Mundial contra esta doenza. Haberá mesas informativas, charlas e mesmo unha gala solidaria a cargo de Mimarte. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos con esa alerta vermella en 16 concellos da provincia de Pontevedra. Día moi complicado na nosa contorna polo temporal. No interior da provincia de Pontevedra temos 16 concellos en alerta vermella por chuvias, co peor da borrasca golpeándonos dende as 9 desta noite. Deses concellos onde se decretou o nivel máximo de alerta, temos dous da zona de cobertura de Canal Rías Baixas, Moraña e Cuntis. A alerta vermella, teñano en conta, se van circular pola zona, afecta tamén os concellos de Agolada, Campolameiro, A Cañiza, Cerde do Cotobade, Covelo, Dozón, A Estrada, Forcarei, Fornelos de Montes, Lalín, Alama, Rodeiro, Silleda e Vila de Cruces. No concello de Cuntis está activado o plan especial polo risco de inundacións. As fortes precipitacións provocaron a crecida dos ríos, tal como están a ver nestas imaxes. O Gallo desbordou, xerando alarma entre os veciños da zona. Tamén desbordou un afluente deste río, Regueiro de Calvos. Nas vivendas próximas a esas zonas inundadas, os veciños retiraron das plantas baixas os seus enseres ao tempo que desaloxaron animais de algunhas cortes, tarefas nas que colaboraron os efectivos de emerxencia. O Concello de Cuntis pide extremar as precaucións ante estas horas moi complicadas no municipio. A través das súas redes sociais, o Concello fai un chamamento á responsabilidade e á máxima prudencia. Segundo indican, o Servizo Municipal de Emerxencias e Protección Civil, debido aos desbordamentos dos ríos, non poden asegurar o bo estado das vías nin garantir a seguridade na circulación. Nun comunicado asinado polo alcalde, piden á veciñanza evitar calquera desprazamento, quedar na casa e evitar achegarse a zonas inundables. Manuel Campos, o rexedor, advirte que a situación é de risco extremo e moi cambiante e pide que non se poñan en perigo a vida dos veciños nin tampouco a dos efectivos de emerxencia. Tamén o Concello de Moraña, a través das súas redes sociais, compartía nas últimas horas indicacións á poboación relacionadas con este episodio vermello de chuvias.
Bueno, toda a poboación dos concellos onde está activa esta alerta vermella por fortes chuvias recibiron un S-Alert no seu móvil como este que están a ver na pantalla. A Xunta fixo ese envío xa este domingo de maneira preventiva para garantir a seguridade da cidadanía. Ademais, neses concellos tamén se cancelaron hoxe as clases e o transporte escolar. Ante esta situación, o presidente da Xunta achegábase ata a central de emerxencias do 112 Galicia na Estrada. Dende ali, Alfonso Rueda pedía extremar as precaucións e evitar desplazamentos innecesarios. É a primeira vez en moitísimos anos, en máis de 20 anos, que se produce unha alerta vermella por chuvias. Van estar localizadas as máis fortes en varios concellos do interior de Galicia e, por lo tanto, en todos eses concellos están suspendidas as clases. Enviouse unha mensaxe de S-Alert para que os veciños que viven neses concellos xa o teñan recibido, teñen que extremar as precaucións, polo tanto, pido moitísima prudencia, non facer desplazamentos innecesarios, non achegarse, moi importante, ás cauces dos ríos e, se fora necesario, que vaya que non, pois, intentar ocupar os pisos altos das casas chegado o momento. O Executivo de Noia presentou este luns o orzamento municipal para este 2026, o documento que ascende a 14,7 millóns de euros, medio millón máis que no último exercicio, será levado a pleno este xoves para a súa aprobación. Para sacar adiante, o Goberno conta xa co apoio do BNG, materializando así o acordo entre os grupos de destinar máis de 600.000 euros de fondos propios a investimentos en materia de abastecemento de auga e saneamento. O grupo de goberno formado polo Partido Socialista, a Marea e o edil do grupo de non adscritos, Luís Salamancos, materializaron esta mañá co BNG o denominado como Pacto da Auga, un acordo que permitirá sacar adiante o orzamento, que ascende a 14,7 millóns de euros, en base ao compromiso de investir máis de 600.000 de fondos propios en obras de saneamento e abastecemento de auga. Para os nacionalistas, as dúas principais prioridades para Noia. Estamos falando deste Pacto da Auga, que quere dicir que o Concello de Noia durante o ano 2026 destinará máis de 600.000 euros a estas dúas partidas, o que quere dicir unha nova concepción total da forma de entender este Concello, que é apostar polos servizos básicos, non apostar polo máis importante. Dende o Concello sinalaron que se trata dun orzamento real, que recolla as principais necesidades do municipio, froito da racionalidade e o control do gasto dende a súa chegada á alcaldía, na que lograron situar a débeda real por debaixo dos 5 millóns de euros, rebaixando máis de 1 millón de euros nestes 6 meses de goberno. Que é este orzamento? Pois é un orzamento real, un orzamento que ven reflexar a realidade e as necesidades de Noia. E hai un aspecto tamén moi importante que quero destacar, que é a realidade de plasmar o gasto real de costes que non estaban reflexados nos anteriores orzamentos e que nós tamén tiñamos denunciado. O exemplo máis claro, o exemplo da xestión do lixo, a factura que a Mancomunidade. O gasto real de factura deste Concello xunto coa deuda que non se estuvo pagando durante estes anos ascende a unha cuantía de 2.115.000 euros que están debidamente orzamentados, cando o goberno anterior tiña unha partida de 960.000 euros. Estamos ante o orzamento máis alto da historia do Concello de Noia, son 14.736.219,18 euros, prácticamente medio millón por encima do orzamento anterior, e ademais, con todo o que se comentou aquí, creo que estamos moi satisfeitos. Quero agradecer, como xa fixo o alcalde, pero creo que destes últimos 3 meses de traballo aos traballadores e traballadoras, fundamentalmente traballadoras do Servizo de Intervención. Creo que fixeron un esforzo enorme para que hoxe esteamos aquí. Non é baladí que no mes de xaneiro, por primeira vez en moitos anos, o Concello de Noia teña un orzamento aprobado en tempo e forma. A idea é levalo xa ao pleno ordinario deste xoves para a súa aprobación inicial.
Xuntos por Ribadumia intégrase no PP e o seu concelleiro pasa a formar parte do goberno local. As dúas formacións asinaron esta fin de semana un acordo para a adhesión deste partido independente ao Partido Popular. Unha unión que non colla ninguén por sorpresa, xa que había tempo que había conversas entre os dous partidos para a súa unión. Xuntos por Ribadumia concorría por primeira vez ás eleccións municipais no 2003, facéndose cun representante. Nese acto onde se significou esa unión entre as dúas formacións estivo presente o líder do PP provincial, Luis López, que felicitou o líder do PP de Ribadumia polo seu traballo a prol desta unión con Xuntos. Na asinatura do acordo, David Castro, líder dos populares e alcalde de Ribadumia, e o concelleiro de Xuntos, Ramiro Lorenzo, coincidiron en que hai máis cousas que os unen que aquelas que os separan. Sinalaron que este acordo é un punto e aparte logo da ruptura do centro-dereita no municipio. Creo que hai moitas máis cousas que nos unen das que nos separan, pero a veces as circunstancias son circunstancias e, pues nos presentamos con dúas opcións ou dúas posibilidades, pero como dicía antes, todo isto ao final hai moitas máis cousas que nos unen que as que nos separan, non? Polo tanto, ao largo de todos estes meses, pois viñamos coincidindo, pois eu creo que nos obxectivos principales e importantes do que pode ser os intereses para toda a veciñanza de Ribadumia. Con este acordo que buscamos é pois unificar e integrar unha forma de ver a política bastante similar, con obxectivos bastante similares, intentando facer un partido máis fuerte, unha Ribadumia máis fuerte, aportando pois todo o que podamos por unha parte e outra que non ten sentido esta diversidade dentro dun mesmo concello de dúas ideas políticas tan semellantes. Somos o partido das maiorías. Somos os que representamos os intereses dos veciños por encima dese sectarismo ideolóxico que impera, que tanta trascendencia lle queren dar a algún. Somos o partido que representa os valores de todos os veciños e veciñas. Ese é o que motiva que esa maioría que temos na rúa pois chegue ás urnas. 15 medidas de choque para atallar o problema da vivenda que se sufre en España. A proposta que lanza o Partido Popular. Segundo a formación, existe un déficit d'1 millón de casas no Estado e atoparlle unha solución é unha das súas prioridades. A vivenda é un dos nosos eixos estratégicos e o que nos damos conta é que actualmente, pois en España, o que temos é unha gran crise de vivenda, unha gran crise que temos claras as causas principais que provocan esa crise. En primeiro lugar, a escaseza de oferta, en segundo lugar, a inseguridade xurídica e, por suposto, un intervencionismo excesivo. A escaseza de oferta de vivenda disponible é unha realidade, tanto para a compra como para o propio alugueiro. A inseguridade xurídica ven derivada, estamos convencidos, das políticas estatais, como a lei actual que temos de vivenda, que é unha mala lei e que é insuficiente, e un intervencionismo excesivo que penaliza o mercado de alugueiro, co control de precios e limitacións nos desoficiamentos. Dende que goberna Pedro Sánchez, dende o ano 2018, a vivenda convertiuse cada vez máis nun privilexio. Canto antes un mozo podíase independizar con certas dificultades, pero podíase independizar. Agora mesmo con Pedro Sánchez é unha misión imposible. Entón, o Partido Popular quere unha España de propietarios, tamén quere unha España de inquilinos e de arrendatarios, pero sobre todo unha España de propietarios. Entre as medidas, os populares propoñen reducir a burocracia para a construción de vivenda aplicando o silencio administrativo positivo de 90 días, a mobilización áxil do chan dispoñible cun 30% de rebaixa do prezo da media do mercado ou máis flexibilidade para as operacións de rexeneración urbana. Tamén plantexan a creación dun plan residencia estratégico para reducir de 10 a 4 anos o tempo de construción, fomentar a colaboración público-privada, aprobar unha lei do chan que
din de a seguridade real os plans urbanísticos e habilitar o uso de remanentes dos concellos para a política de vivenda. De cara á mocidade, a proposta popular pasa por baixar o IBE ao 4% os mozos que merquen vivenda nova, bonificarlles no IRPF e axudalos a crear o peto fogar novo na que poderán achegar 2.000 euros cada ano cunha deducción do 20% para a compra da primeira vivenda. Unha lei contra a ocupación para desaloxar en 48 horas e o apoio ás familias vulnerables e seguridade aos propietarios son outras das propostas dos populares. Seguimos con política. O BNG de Ribeira leva ao pleno unha moción na que incide na necesidade de reforzar o servizo de correos no municipio. Os nacionalistas sinalan que o persoal actualmente é insuficiente para garantir un bo funcionamento do servizo nun concello no que a poboación supera os 27.000 habitantes. Piden tamén que se implante o servizo de correos PEI nas parroquias. O BNG registrou iniciativas no Concello e no Congreso para reclamarlle ao Goberno do Estado a cobertura do persoal de correos, garantindo así un bo funcionamento do servizo. Dende a formación sinalan que dos 15 postos de traballo que deberan estar cubertos actualmente, apenas ao redor de 8 persoas están en activo, porque non se cobren as baixas nin as vacacións. Unha situación que provoca consecuencias negativas para a veciñanza e tamén para o persoal traballador, con atrasos reiterados na entrega da correspondencia da paquetería e unha sobrecarga de traballo para o persoal. O servizo de correos en Ribeira debería contar con 15 traballadores, carteiros e carteiras rurais. Estamos vendo que a día de hoxe tan só traballan 8 dos 15 traballadores que debería contar. Eso está implicando pois demoras na recepción de paquetería e de mensaxería aos veciños e veciñas, nomeadamente no ámbito rural. E queremos, con esta iniciativa, reclamarlle ao Ministerio de Transportes, que é quen ten a competencia en correos, no servizo de correos, que poña todos os traballadores que son necesarios para prestar un servizo público de calidade no noso concello. Na iniciativa o BNG tamén insta ao Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible a manter aberta a oficina de correos de Aguiño no seu horario habitual, unha demanda clave, segundo eles, para garantir a atención á veciñanza nesta zona. Dende o BNG lembran tamén que xa no ano 2022 se aprobara por unanimidade no Concello unha iniciativa para mellorar o servizo de correos, con medidas como a ampliación do horario da oficina, abrindo algunha tarde para atender á poboación ou ás empresas do municipio. Máis cousas, os delegados do sector da conserva da Ciga en contra da proposta de convenio colectivo que lles puxeron sobre a mesa en Madrid. Hoxe votaron e por unanimidade desvotaron o documento. Insisten en que representa perda de dereitos laborais que se adquiriran en convenios anteriores. A vindeira semana están convocados a un encontro en Madrid no que tamén participarán Comisións Obreiras e a UGT para trasladar o seu posicionamento á patronal. Acordamos que durante esta semana recolleremos asinaturas por parte de todas as delegadas e delegados do sector, independientemente que sexan do sindicato que sexan, para presentar o día 2 na mesa de negociación. Depende de todas e todos nós parar esta aberración de convenio colectivo e non dar carpetazo á negociación do convenio deste xeito con traición de Comisións e UGT, que recapaciten porque esta traición tamén a convocatoria de folga é gravísima no tocante a que non defende os intereses, están facendo un acordo de costas a todas as empresas do sector, de costas ás súas bases e de costas aos intereses da clase traballadora. Cambiamos de asunto. A Deputación de Pontevedra e Meaño irán da man para a reforma da contorna da Praza do Concello. Esta mañá asinaron un convenio de colaboración para sufragar a actuación que vai roldar o €500.000. Desta contía, a Administración Provincial achegará o 70%. O obxectivo da intervención é mellorar a mobilidade e os servizos na rúa Campo da Feira. Cos recursos propios do Concello serían insuficientes. Humanizar e reforzar a seguridade. As obras consisten en meterlle lousa e tamén adoquín en pedra, ampliar unha acera, baixando hacia a izquierda unha acera que daba moi estreita, e tamén recollida de pluviales que lle afectaba a dos edificios na parte posterior. En definitiva, unha profunda transformación da contorna do Concello e da Plaza do Concello. Que se vai a facer unha replanificación da mobilidade do conxunto onde se lle vai dar unha prioridade aos peóns,
sobre o tráfico rodado, que tamén se vai a permitir, lóxicamente, o paso do mesmo, pero ali se van a implementar medidas que aminoren a velocidade. Ademais de unha actuación importante no que se refire á rede de pluviais, donde ali se acumula un punto moitísima auga que provoca que haxa en superficie días como hoxe, pois ao mellor xa se pode apreciar e lle vamos dar a solución co conseguinte beneficio que causa iso para todo o que é o tráfico e máis tamén para as persoas. Bueno, vaya fin de semana movida que tivemos en Pontevedra coa gala dos premios Feroz. Á volta da publicidade facemos un completo repaso. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. O Concello de Boiro recolleu máis de 7.000 kilos de residuos orgánicos dende a posta en marcha do contedor marrón para a recollida conxunta cos concellos da Pobra e Rianxo. A implantación deste servizo estáse a realizar de xeito progresivo. Comezou polos grandes produtores como a hostalería, supermercados e comedores de centros escolares nos que se detectou unha alta implicación na recollida selectiva. De xeito paralelo realizouse unha campaña de concienciación entre a veciñanza de cara á inminente instalación do quinto contedor para a poboación xeral. Ademais, o Concello de Boiro desenvolve dende o ano 2000 un programa de compostaxe doméstica no que levan repartidos ao redor de 400 composteiros en vivendas unifamiliares. E a delegada territorial da Xunta na Coruña desprazouse este luns ata Porto do Son para coñecer os investimentos realizados con cargo ao Fondo de Compensación Ambiental. O Concello destinou os preto de 80.000 euros que lle corresponden á adquisición dun vehículo con guindastre para actuacións de protección do medio ambiente. Mentres que en exercicios anteriores o Concello de Porto do Son destinou o Fondo de Compensación Ambiental a melloras na rede de abastecemento, desta volta investiu preto de 80.000 euros na adquisición deste camión grúa. Este ano, falando con María, que é de obras e tamén co Concelleiro de Medio Ambiente, pois facíanos falta un vehículo con grúa pois para retirar enseres, para o tema de xardinería, para o tema de un pouco de obras, e, bueno, pois tomamos a decisión este ano de comprar este camión, que a verdade que nos está dando moi bo resultado, é un pequeniño, ademais funciona con gas e tamén con gasolina, e bueno, pois tamén o aforro enerxético tamén é algo que temos que ter en conta nestes momentos, non? Este vehículo mellorará as políticas de protección ambiental, posto que permitirá a recollida de residuos voluminosos evitando o seu depósito na vía pública. Teño que salientar que este Concello é un Concello exemplar á hora de facer actuacións en políticas de medio ambiente, como ben indicaba o alcalde. De verdad que están facendo tamén moito esforzo na retirada desos residuos, pero é verdade que ás veces, bueno, pois hai xente que aínda lle costa ir ata un punto limpio ou a facer unha simple chamada telefónica para que o Concello lle dé esa resposta, esa recollida desos enseres que, bueno, que van a desperdicio e os botan pois nalgúnas zonas do territorio. Por eso entenderon que ella tiña que ter un vehículo para poder facer esas labores desa recollida que lle agora mesmo pois está sendo moi útil e foi polo que eles optaron por esa opción. A delegada territorial lembrou que na comarca do Barbanza foron 10 concellos os que se beneficiaron do Fondo de Compensación Ambiental cun importe global de medio millón de euros que en toda a provincia da Coruña ascendeu a máis de 3 millóns. Bueno, pois a delegada da Xunta na Coruña aproveitou tamén a súa visita a Porto do Son para coñecer o investimento realizado por un taxista do municipio, beneficiario das axudas autonómicas para adaptar o seu vehículo para persoas con mobilidade reducida. A subvención, en teoría, é para adaptar o vehículo que compras, que é adaptado para PMR, que é personas minusválidas. Bueno, normalmente é para Eurotaxi, para todos os concellos e para todos os sitios. É unha preconcedida de que nos solicita, vamos. Pasa que hai poucos... o que é a adaptación.
o importe de deducción son 10.000 euros. A maiores desta axuda, os taxistas tamén poden ter axudas de 4.000 euros para aqueles que decidan comprar un vehículo eléctrico ou un híbrido enchufable, e por outra banda axudas de 1.000 euros para aquellos vehículos que sexan vehículos eco. É, por tanto, tamén unha aposta primeiro para un sector importante que é o sector do taxis, en segundo tamén pensando en as persoas que teñen esa mobilidade reducida, e en terceiro lugar tamén pensando tamén no medio ambiente. A este respecto, o alcalde de Portodosón anunciou que o Concello traballa nun proxecto para ofrecer un servizo gratuito de taxi aos veciños do rural que precisen desplazarse ao núcleo urbano para realizar xestións. É un servicio gratuito que ademais xa temos consignado no presupuesto do ano 26, porque vamos a poñer un servicio de taxi para que fagan un recorrido 2-3 días a semana, primeira hora da mañán, mediodía e despois primeira hora da tarde e última hora da tarde. E este taxi, vehículo, que xa tenemos unha reunión con todos os taxistas de Portodosón para ir por todo o rural. A previsión é que o servizo se preste varios días a semana en horario de mañá. O proxecto xa dispón de partida orzamentaria, polo que dende o Concello agardan que poida estar operativo nun prazo de 2 meses. Cambiamos de asunto. A Festa da Centola do Grove tamén se promocionou en Fitur. En Grove se estivo presente na Feira Internacional de Turismo para ofrecer unha degustación deste produto que é estrela no municipio Meco. O acto tivo lugar no stand de Galicia. Serviu tamén para presentar o novo cartel da Festa da Centola do Grove 2026 e proxectar un vídeo promocional do produto, da localidade e de algunha das actividades habituais que se desenvolven no marco desta festa. A degustación da centola, levada expresamente dende o Grove para a ocasión, tivo lugar no anfiteatro do Expositor Galego de Fitur. Ademais, en Grove acudiu a distintos actos institucionais e de promoción do destino, estando tamén en contacto con profesionais do sector e acompañando a empresarios locais e as diferentes administracións. Dende a entidade Meca destacaron a importancia da desestacionalización a través da Festa do Marisco e da Festa da Centola do Grove, que tanto axudan, din, a que continúen acudindo ao municipio numerosos visitantes fora do período estival. Un marco incomparable neste pequeno lugar de degustación. Imos presentar o cartel deste ano da Festa da Centola do Grove 2026, que comezará o día 26 de novembro e será hasta o 8 de decembro, aínda que as xornadas gastronómicas xa comezarán en canto abra a veda, que suele ser a mediados de mes. E a idea un pouco pois mostrar a maravilla, a calidade da nosa gastronomía, do noso paisaxe, con un vídeo que tamén poremos e que a xente que está aquí, os especialistas que queiran degustar a nosa centola do Grove, pois poidan saber o exquisito sabor que temos e as datas da nosa próxima festa deste ano. Pontevedra despediuse do seu papel como anfitrió a dos premios Feroz e fixo por todo alto. Por segundo e último ano, a cidade entregouse para facer da gala unha experiencia inesquecible para centos de rostros recoñecidos por todos e que pasearon pola alfombra vermella. A capital pontevedresa conquistou corazóns cos seus encantos, as súas xentes e, por suposto, co mellor da súa gastronomía. O sábado a chuvia foi de estrelas en Pontevedra. A cidade exerceu como orgullosa capital do audiovisual español, acollendo por segundo ano a gala de entrega dos premios Feroz. Se tiene que celebrar aquí en toda España. Hay que celebrar el cine español en todo el territorio nacional. De estar aquí en Pontevedra y de comer rico y de juntarnos con la gente de aquí. Muy emocionada porque a los portugueses nos encanta Galicia. Que hice el Camino de Santiago hace poco y me encantó, me llevé muy buenas sensaciones y aquí en Pontevedra no había estado. Muy agradecidos de que nos invitéis a celebrar aquí una gala de premios y que nos alojéis y nos cuidéis. Todo el amor que se siente por parte de la ciudad, ¿no?, a los premios y al cine es alucinante. La gente es súper cariñosa con nosotros, con lo que hacemos, lo valora muchísimo, ¿no? Los domingos en la cena coroáronse como mellores películas. Yakarta e Poquita Fe fixeron o propio como as mellores series, pero sen dúbida a gran triunfadora da noite foi Pontevedra. Que me gustan mucho las gentes de Pontevedra.
me he ido a una peluquería, me he puesto a hablar con la peluquera, me ha indicado otro sitio, luego me he ido a otro lado. La parte vieja ando como en casa. Además, siendo de Donosti, pues no, hoy que todo el mundo estaba un poco así con el tiempo y yo me he sentido muy cómoda. Pensé, hostia, Pontevedra está en la vanguardia, pero que en la vanguardia del urbanismo yo no me he enterado. Entonces me gusta mucho como descubrir esas cosas, la verdad. Para también conocernos y estar todos aquí en una piña, ¿no? Es la primera vez que piso Pontevedra y la verdad que muy contenta. Cada vez que vienes aquí pues hay una calidez en las personas y un aire en el ambiente que dices, qué maravilla. Que me ha gustado mucho y que nos han tratado de lujo, no, lo siguiente. O recinto feiral acolleu a gala, pero moitos dos asistentes tiveron tempo para percorrer a cidade durante o día e para deixarse conquistar polos seus encantos. La iglesia esta que hay, una Santísima Trinidad que está al revés. A mí el pulpo que hemos comido estaba delicioso, ¿eh? Me llevo unas empanadas maravillosas a casa y hoy a la hora de comer hemos tenido la enorme suerte de que nos han invitado un marisco absolutamente espectacular y yo ya con eso me voy con el premio más que debajo del brazo. Los dos nos vamos ya premiados. Que sí me ha dado tiempo a comer muy rico y me lo he gozado. Sí, ayer celebramos un poquito, entonces hoy nos hemos levantado tarde, pero hemos paseado, ha salido el sol. Me he ido al mercado esta mediodía y he comido de la hostia. Sí, porque hemos comprado el marisquito abajo y arriba hay un bar que te lo hacen, te lo cocinan. Ha sido más suerte y ha sido impresionante. Buenísimo, baratísimo y amo Pontevedra. Esta mañana hemos hecho el paseo turístico, bueno, he comido en un sitio fantástico, estoy con mi hija, bueno, no puedo pedir más. Hemos comido unas cigalas increíbles. También, un muy buen rodaballo, sí. He ido como a tasquitas y tal del casco antiguo y hoy he ido a uno buenísimo, he tomado un centollo. He visto una mercería del centro. Y está bien en un momento dado venir a ciudades donde siguen existiendo comercios de toda la vida. Hay muchas cosas, unas casas palacio preciosas, no sé, tiene mucha entidad esta ciudad. He ido un poco a un mercado que había a comprar material para mi buen cocido. Algúns xa estiveran en Pontevedra o ano pasado cando acolleu a Gala dos Feroz o 2025, unha cita que deixou bo recordo e ganas de repetir. Y me pasó la cosa más bonita que me ha pasado jamás en una gala, y esto es real. Me perdí, no tenía batería en el móvil y encontré a dos chavales, eran las 3:30 más o menos, les pregunté por favor dónde está el parador y me dijeron lo más bonito que he escuchado mucho tiempo, porque fue, te tomas una cerveza con nosotros y te acompañamos. Me dieron las 6 de la mañana. Todo lo que sea también salir de Madrid, de todas esas cosas, irnos a otros sitios, está muy bien. Y tierras gallegas, pues casi mejor. Adoro todo Galicia, me parece uno de los sitios que bueno, iba a decir como de esos rincones secretos, pero que cada vez es menos secreto y cada vez venimos más de Madrid en verano a molestaros un poquillo, pero bueno. Así que ojalá los Goya sea lo siguiente que hagáis. Nin a chuvia conseguiu amedrentar a estes visitantes, entre eles moitos galegos, no seu caso xogaban na casa. Fixen estudos aquí neste espazo rodei as miñas primeiras curtas. Volver a casa é bonito, é simbólico, ¿no? Despois de tanto viaxe, ¿no? Volver a Pontevedra, que é unha cidade que amo tanto. Ni siquiera siento como que estén unos premios, es como, pero si yo he nacido aquí, me he sacado el carnet de conducir aquí, si al final es mi casa. Pois é xogar na casa, estar con toda a xente aí fora. Que todo o mundo veña como a felicitarme pola miña terra, como se fose unha boda, sabes? Como todo o mundo en plan, noraboa pola túa terra, tal, e eu, gracias, tal. Eu vou con moitas ganas de que pasen ben e facer festa, así que nada, un saludo para Canal Rías Baixas, que está no meu corazón. Bueno, os asistentes á gala gozaron do seu paso por Pontevedra, pero tamén os organizadores e, por suposto, os anfitrións dende a Asociación de Informadores Cinematográficos de España e dende o Concello de Pontevedra destacaron a boa sintonía durante todos os preparativos e agradeceron a implicación da cidade. Mesmo algúns dos actores e actrices que acudiron á cita amosáronse partidarios a que Pontevedra repita como sede. Estamos encantados e estamos abertos a que os Feroz volvan a Pontevedra cando queiran, se non son alfombra vermella que sea unha alfombra amarela, ainda que sea, e isto, de alguna maneira, eu xa o dixen, xenera un efecto de intercambio, no sentido de canto máis eventos traes e funcionan ben, obviamente iso te posibilita traer outro tipo de eventos que estamos traballando en Pontevedra. Non desbotamos absolutamente nada, non temos teito e seguiremos traballando para poñer a Pontevedra no mapa e que eso xenere, como está xenerando, unha actividade económica e sobre todo un tema moi importante que é a autoestima e o orgullo de pertenencia a unha cidade que é un exemplo no mundo, non?
Una ciudad que se interesa por el cine, que discute el cine, que lo piensa. Había además como diferentes generaciones. Ha sido realmente precioso. Y luego, bueno, ya veis, esto es un sarao inmenso en el que hay muchas empresas gallegas, pues son compañeros y compañeras como vosotros que estáis aquí pasando el sábado. Muchas gracias por venir. O sea que ha sido muy buena conexión. La verdad es que estamos súper agradecidas. Funcionamos con contratos cortos y hacerlo bien y llevarnos bien con la gente, ¿no? Sobre todo no dejar que cadáveres en la recámara y decir que esta gente se portó mal. Nosotros estamos encantados y volveríamos mañana mismo. Queremos os Feroz permanentemente en Pontevedra. Feroz en Pontevedra. A ver, eu estudiei aquí e vir a casa sempre é un bo motivo, da igual que se sea unha arribada, un San Froilán, pero vir a casa está sempre ben, e por traballo pois ben tamén. Pues que Miguel, el alcalde, ha hecho muy bien de él invertir un poquito en cultura y ha dicho, yo invierto, pero se va a hacer 2 años en mi ciudad. Muy bien por Miguel, porque mira qué maravilla, una ciudad chiquitita, todo este cancaneo de gente, el desembolso económico que deja en la ciudad, me parece muy bien. Y yo animo a todo el mundo a que primero venga a visitar Pontevedra, que es maravillosa, y si los Feroz siguen queriendo hacerlo aquí, pues yo estaré encantado de venir. Pido que el Feroz se haga siempre en Pontevedra. Sede permanente. Se acabó. A implicación da cidade en toda a programación Feroz foi moi alta, así o destacaron dende o Concello e tamén dende a Asociación de Informadores Cinematográficos de España. E a xornada da gala tampouco foi unha excepción, milleiros de persoas achegáronse ao recinto feiral para ver os seus ídolos na alfombra vermella. Tamén encheron o Pazo da Cultura para seguir o evento en directo. Acabo de ver a Oliver en persona. Yo vi un... Bueno, no sé, me quedé así y yo le dije, ¿me puedo presentar? Le dije, además le chillé, Oliver, como si lo conociera de toda la vida. Es que salió en un coche preciosísimo y detrás salió la chica, que no sé cómo se llama, la que hace la banda sonora. Y también dije yo, hola Mari, le digo a él, me encanta que la banda sonora esté hecha por mujeres. Encantada, luego lo siguiente, el año pasado ya lo pasé genial y sacamos selfies con muchos, pero este año yo ya me estoy... ¿Nada? Muy bien. Vine el año pasado, me lo pasé genial y este año no lo podía perder por nada. E esperemos, disfrutarlo como ano pasado, porque é único. Gústame moito, pena que só sexa por 2 anos e non sexa por máis, non? Pero bueno, está bastante ben. Parece moi bien, está bien. Sí, ya estuve el año pasado y quería repetir outra vez. O cine en España ten moito que decir, genial. Ainda que botemos fume coa xente que temos en Vera e tal, pero sempre vou para unha cidade que se coñeza por arte, por gastronomía, por todo. Mais alá dos premios Feroz hai vida en Pontevedra, por exemplo, coas noites abertas que regresan á cidade con case 100 de actividades diferentes e case 160 sesións entre o 30 deste mes de xaneiro e o 28 de marzo. As propostas desenvolveránse durante 8 fins de semana noutros tantos espazos diferentes, con actividades pros mozos e mozas de entre 12 e 30 anos. Hai persoas de 3 continentes neste programa que están aquí porque Pontevedra é unha cidade acolledora que os recibiu con cariño e que quere que, como dixen eu, sexan galegos de Pontevedra ou galegas de Pontevedra. E diso é do que temos que sentir o máximo orgullo cando vemos este programa e cando nos preguntamos por que en outros sitios non existe isto. Pois porque Pontevedra dá un exemplo detrás de outro e vendo como está o mundo, vendo certa podremia que se ve por aí afora, pois a min isto realmente é o que máis me gusta do programa. Noites Abertas comezará este mesmo venres con Pickleball stop motion debuxado a historia de Castelao e Virxinia da man de Mocidade Galega pola Memoria, cianotipia, K-pop, adhesivos e chapas, tatuaxes de ENA, actividades deportivas e moito máis na Casa Azul e o Froebel. Entre as actividades están o obradoiro de baile K-pop, a calistenia, o debuxo colectivo,
a improvisación teatral, o claqué ou o campeonato marrón, un xogo de caca da man da Asociación ASEI. A programación completa xa está dispoñible na web noitesabertas.gal e o Concello desenvolverá accións promocionais nos institutos da cidade, no campus e en diferentes prazas. A Asociación Cultural Francisco Lorenzo Mariño de Aguiño, en Ribeira, desenvolveu esta fin de semana os actos da súa 11ª Semana Cultural. Por primeira vez, ao longo destas máis de 2 décadas, a ofrenda floral en lembranza do párroco desenvolveuse no adro da Igrexa do Carmen, Aguiño, e non diante da súa sepultura no cemiterio de Porto do Son. Foi por mor do mal tempo e a alerta activada en toda Galicia durante a xornada do sábado, polo que a entidade decidiu trasladar o acto para evitar eses desprazamentos. Tras a ofrenda tivo lugar unha misa de aniversario e a xornada rematou cun monólogo a cargo de María da Pontraja na Casa do Mar de Aguiño. E a Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro de Ribeira desenvolverá a vindeira semana diversos actos no marco da campaña conmemorativa do Día Mundial contra esta doenza. Haberá mesas informativas, charlas e mesmo unha gala solidaria a cargo de Mimarte. Durante a próxima semana son moitas as actividades a desenvolver pola Xunta Local de Ribeira para conmemorar o Día Mundial contra o Cancro. Comezarán o propio día 4 con mesas informativas e a lectura dun manifesto institucional, ademais do alumeado en verde do Cruceiro da Saúde que se prolongará durante todo o mes de febreiro. A homenaxeada dos actos este ano será María Teresa Leis, sanitaria e tamén paciente de cancro, que constitúe todo un referente para a sociedade ribeirense. Ademais de ser alguén que loitou, como decía Mai, pois por o que foi a mellora da parte da saúde, da sanidade aquí en Ribeira, pois con tantísimos anos de traballo, dedicación, foi unha persona que unha vez sufriu pois a enfermidade, creo que o levou pois cunha entereza, con un carácter, sempre con esa alegría, con esa positividade que se animaba ela a ti en vez de que ti animases a ela. O día 5 terá lugar unha mesa redonda no auditorio sobre testamento vital coa participación de varias traballadoras sociais. E o día 6 dará comezo a campaña A compra da túa vida en colaboración cos supermercados Gadis. E estará esta campaña dende o 6 de febreiro hasta o 14. Terán en marcha esa campaña. É unha campaña asumida polo persoal destes supermercados, que consiste en que cando vas a pagar, pois podas facer tamén unha donación para a asociación. Como en anos anteriores, a asociación volverá a colaborar con varias entidades sociais e deportivas na campaña Brazaletes Solidarios. Todos os xogadores e xogadoras levarán un brazalete verde que simboliza o apoio a miles de pacientes e familias que están padecendo esta enfermedade. Invitamos a todos os clubes. No marco da campaña de recadación de fondos, a asociación volverá a contar coa desinteresada colaboración de Mimarte, que ofrecerá un musical solidario o sábado 7 de febreiro. Xa fixemos dunha vez o musical, o estreno foi a favor do cancro, pero dicirvos que este Non estamos tolas non é o mismo que bichedes fai 2 anos, é outro Non estamos tolas totalmente diferente, con un final totalmente diferente, con actores diferentes, porque houbo cambios, e ten un final totalmente desternillante, inesperado, a marca de Mimarte, o sea, un sinsentido. As entradas a 5 euros xa se poden adquirir tanto na sede de Mimarte como no local da asociación. Non estarán numeradas e a apertura de portas realizarase unha hora antes do comezo de cada función, previstas para as 7 e as 9:30 da noite. Bueno, pois así marchamos insistindo nesa alerta vermella por chuvias que afecta aos concellos de Moraña e Cuntis, unha alerta de nivel máximo que tamén afecta aos concellos de Agolada, Campolameiro, A Cañiza, Cerdedo Cotobade, Covelo, Dozón, A Estrada, Forcarei, Fornelos de Montes, Lalín, Alama, Rodeiro, Silleda e Vila de Cruces. Teñano en conta a hora de sair da casa ou coller o coche. A actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Graciñas como sempre por estaren aí. Adeus.